señores, pónganse cómodos nas súas butacas. Están a punto de emprender unha viaxe fascinante. Unha viaxe polo descoñecido, pola maxia, pola vida mesma. Verán historias nunca vistas, sons nunca escoitados e, sobre todo, sentir na súa pel sensacións imprevisibles. Están preparados? Todo está aquí, nesta ruta. Todo na Vía 14. Na Vía 14. Na Vía 14.
Espera, a ver. Vamos. Señoras y señores. Qué susto, chico. Gracias. Raindrops keep falling on my head, just like a guy whose feet are too big for his bed. Nothing seems to feel. Those raindrops keep falling on my head, take it forward. But there is one thing I know. Stays and to meet me while they feed me. It won't be long till happiness takes out to get me. To find separate lines, to say the dream come true. The pain in the wind until the evening. It's late and I'm alone with you. Touch but your breath fills my head and stuff get red and all the nights so blue. And then I'm gonna start off by saying something stupid like I love you. Everybody's talking at me. How can the world continue? Only the echoes of my mind. People stop and stare. I can see the faces, only the shadows of their eyes. Gonna walk all over you. Stop, Machi. ¿Alguien dio Machi por ahí? Machi. Estou aquí. Machi, colega, que temos que presentar unha gala. Veña, rapidinho que a xente estará agardando. Ai, que me vai dar algo. Onde te metes, tío? Pero que queres? De darte un baño de multitudes? Sí, home, sí, de dar un baño de multitudes. Estaba botando fora unhas ovellas que se querían colar. No, é claro. Eu
Eu pensei que tiñas de encender a bomba da chique. No, a bomba da chique encendina pola mañá porque agora, senón agora sí que tiñamos un baño aquí. Non de multitudes, precisamente. Moi boas noites. Boa noite a todos, moi buenas noches. Buona notte a tutti, welcome everybody. Marhaban, bicol, ficol. Pero que carallo faz? Estamos nun festival internacional, teño que saudar de xito políglota. Políglota. Fala no noso idioma que se non se fala hase de perder. Benvidos e benvidas á primeira gala de entrega de premios do Festival Internacional de Curtas de Verín día 14. Estamos a facer historia en Verín. Desgraciadamente tamén facemos historia porque é a primeira vez que temos un hotel no castelo ilegal, un auditorio vacío, sin cartos para enchelo, ilegal, montes queimados sin interese por coidalos, ilegal. Sí, mano negra, ilegal como di Mano Chao. Pero temos que presentar. Entón, como vos decía... Unha cousa, falando de historia de cine, ti lembras cal foi a última película que viches no cine de Verín? A última película que vi no cine de Verín? Boa pregunta, non me lembro de ti. Pois, eu da última non me lembro, pero gracias aos fragmentos de bandas sonoras que acaban de tocar de John Williams, tamén Phil Van, acabo de lembrar cal foi a primeira película, que foi Superman 2, no cine Buenos Aires de Verín, lembraste? O cine Buenos Aires de Verín, que agora é a sede da Iglesia Evangélica de Verín. Para non ser da vida. Pero ti sabías, amigo Machi, que a vinculación de Verín co cine ven de fai moitísimo tempo. Algo me comentaron, sí. Mira, concretamente nos anos 50 había 4 cinemas en Verín. Estaba o cinema principal, ou tamén chamado Cine Autorino, estaba o Cine Puga, estaba o Cine Buenos Aires de Verín e tamén estaba o Cine do Salón Parroquial. Neste último exhibíanse sobre todo películas anarquistas e comunistas. Tes comprobaches que ese dato fora verídico? É verídico de todo. Ben, non sabía esa prematura relación do cine con Verín. Non, prematura non. Estamos falando dos anos 50, pero a principio do século XX o cinematógrafo Pacheco exhibía películas mudas no Hotel Salgado. Ben, agora non temos un cine, pero o cineclube permítenos seguir vendo películas en Verín. Agardamos que a partir de hoxe se vivan grandes momentos de cine en Verín. Esperemos que así sexa. Unha cousa, sácame de dúbidas, Alberto, é a primeira Festival Internacional de Curtametraxes de Verín, o de día 14... A ver, Machi, non che vou vivir toda a vida. A vía 14 era unha vía romana que atravesaba o norte de Portugal conectándose co sur de Galiza, concretamente unindo as cidades de Verín e de Chaves. O que é a heroicidade. A heroicidade, exactamente, a heroicidade. E de aí que saquen, que fagan 3 seccións relacionadas con esta vía, que son a inmigración, a fronteira e, como non, o entroido. Eu non entendo esa sección do entroido. A ver, que é o que non entendes do entroido, tío? A ver, entendo a de emigración, porque somos arraianos, entendo a de fronteira, a de emigración, porque é algo moi noso. Sí. Pero a de entroido non acabo de ver yo. A ver, tío, mira, o entroido é algo consistencial, é atávico, é antropolóxico, é que 15 días antes do entroido empezas a subir algo por aquí. Vale, Alberto, xa me quedou claro. Pois ese é o entroido. É algo que é moi noso e que ten unha raigame en toda a nosa xente. É moi complicado de explicar agora, que nos temos que centrar no noso primeiro Festival Internacional de Curtas, no cal recibimos máis de 650 curtas de 21 países e foron seleccionadas 39 de 6. E sen máis, deixámosvos con Emilia Somoza, coordinadora do FIC. Un forte aplauso. Bueno, boas noites e benvidos. Eu simplemente veño no nome do grupo de dirección e de coordinación do festival.
Vimos a dar as gracias pola gran acollida que tuvemos do público. Se acaso pedir disculpas se en algún momento fixemos algo que non estuvera ben. Prometemos poñer arreglo de equipa radiante e nada máis. O único que queremos é emplazarnos po ano 2017 no segundo Festival Internacional de Curtas de Verín. Como temos unha gala moi interesante por diante, nada máis, disfruten dela. Moitas gracias. Boas noites, chamome Mari Milatson, veño de Ourense. É un placer estar aquí con todos vos. If you wanna go to the west, I'm not much of a driver, but I can tell you what I've learned. I could go through all the routes and I could go through all the roads just to find you, just to find you. If you wanna go to the west, you'll feel a little lighter. You can share with me your load. I could go through all the routes and I could go through all the roads just to find you, just to find you. Somewhere along the line I lost myself, because the years that you have lived seem so far away, and the world that you have seen makes me feel afraid. Santiago is not that far, it's just a train away. Santiago is just a train and a decade away. So if you wanna go to the west, I'm not much of a driver, but I can tell you what I've learned. I could go through all the routes and I could go through all the roads just to find you, just to find you. I could go through all the routes and I could go through all the roads just to find you, just to find you. I could go through all the routes and I could go through all the roads just to find you, just to find you. I could go through all the routes and I could go through all the roads just to find you, just to find you, just to find you, just to find you.
your words. Sound with a sour voice here inside. Now I won't make a fuss again. I know this shit wouldn't be so fucking blue if you were here on guitar. So if I sing fully bad, if I sing fully bad, it's because of you and me and us. I owe you a song. Even if it is not worth it. My broken voice can't hide our story. Such a pity. I know this shit wouldn't be so fucking blue if you were coming, but you lied. So if I sing fully bad, if I sing fully bad, it's because of you and me and us. You and me and us. This song is for and about the most stupid boy I've ever known. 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 It's because of you and me and us. You and me and us. Pois despois destas fermosísimas cancións que acaba de interpretar a Obrensá María de Lazo, imos pasar ao verdadeiramente importante da gala, que son os premios. A ver, os premios non son importantes da gala, Alberto. Non, o importante non é o premio de participar, non te jode. Vale, se nos poñemos estritos, o máis importante dunha película é o guión, porque plasma a idea, dalle unha estructura... Xa. É como o importante, o premio o mellor guión do FIC Vía 14 é para a curta Ulises. Premio Rosa González, concelleira de Monterrey. Enricollo Rubén Ríos. Director Pido Vir por motivos de traballo e nada, me dixo que estaba moi contento por haber participado neste festival e porque Verín se encha de cultura. Gracias.
imos dar paso á primeira sección oficial deste festival día 14, que é a emigración. Quen das aquí presentes non ten algún familiar ou algún coñecido que estivera emigrado? Sí, a verdade é que a emigración vai ligada a Galiza, vai ligada a Merín. Bueno, emigración ou mobilidade laboral, como prefire chamarlle o goberno do Estado español. Aí falaches, Alberto, porque a migración non é algo do pasado, senón que duns anos a esta parte volveuse converter nun tema de rabiosa actualidade. Sí, é verdade, Machi. Mira, a ver, por un franco 14 pesetas, sabrías decirme pelis que teñen que ver ca emigración? Un franco, 14 pesetas. Sen sair de Galicia, xa temos, por exemplo, Sempre Xonxa, Mamá Asunción, de Charo Piñeiro. E tamén temos o pai de Migueliño, de Miguel Castelo, por exemplo. No panorama internacional, indo para atrás, Charlotte Emigrante. Eras unha vez América. América, New York, Berín, Belán. Vente para Alemania, Pepe. Vale, xa está, que che van a emigrar as ideas. Ten razón, centrémonos e sigamos. O mellor premio, a mellor curta na sección Emigración do FIC Vía 14 de Berín é para Diente de León. Entrega o premio Juli e Emilia, conselleira e coordinadora do FIC. Recolle Jorge Coira. En nome da xente que fixo esta peli, moitas gracias, e como membro do xurado, o único que me gustaría dicirvos é que é un gustazo poder estar aquí e poder dar premios a curtas tan maravillosas como esta e como todas o resto das curtas que gañaron, que veredes próximamente, que espero que mañá creo que se proxectan, así que vos animaría porque é unha auténtica preciosidade isto. Moitas gracias. E agora pensámonos que a magnífica banda Filpa. Vamos paso.
falábamos que o guión é esencial na estrutura dunha curta. Bueno, esencial, somos as actrices e os actores. Home, tan esencial non seremos que ás veces nin cobramos. É o que sustituyenos por bonecos. Aí falaches. Pero non te desvíes do tema. Continúa coa presentación da mellor interpretación feminina. Pois o premio a mellor interpretación feminina do FIC Vía 14 é para Marta Larralde por Restar. Creo que temos un vídeo da propia Marta. Noraboa, Berín, por esta primeira edición do Festival Internacional de Cortometraxes. Para mí é unha honra ser a primeira actriz gañadora a estar neste palmarés. Moitísimas felicidades, gracias aos patrocinadores, ao Concello, por apoiar as curtametraxes, a cultura, o cine galego. Encantaríame estar esta noite aí, pero estou noutro paraíso, moi longe de Galicia, así que este baño vai por todos vos. ¡Vico! Entrego o premio Don Digno recollo o premio Juan Galiñanes, productor de Restar. Bueno, lóxicamente non son Marta Larralde, non quedei así despois do baño, ni nada por o estilo. Nada, aproveitar simplemente este momento para agradecer algo que realmente antes falaban do importante, e agradecer algo que é moi importante para todos os que nos dedicamos a isto de facer curtas, tamén outras cousas longas, pero sobre todo isto de facer curtas, que o importante é ter un público que poida ver. Que haxa xente como vos, o Concello de Verín, a organización, que teñades pois esta xentileza de botarvos para diante facer algo como isto é para nós sumamente importante, eso é realmente importante, así que longa, moi longa vida para este festival de curtas. Pasamos agora ao premio a mellor interpretación masculina, que é para Cándido Uranga por Ulises. Tamén temos un vídeo do gañador. Buenas noches, amigos. Brindo por todos vosotros, aunque me gustaría brindar con un ribeiro. Gracias por el premio y hasta la próxima. Entrega o premio Martín Concello de Verín, recolle o premio. Que non podo recoller o premio porque é que non me puxeron nada. A ver, xa que mira que ben che queda, Queda ben, Podelo recoller ti tamén. Bueno, quero agradecer no nome de Cándido. Espera, ainda non che entregar. Xa me lanzo, ves un premio xa me lanzo. A mí. Eu creo que... Gracias, moi amable. Esperemos non telas nunca. Un aplauso. Fronteira. Liña divisoria entre dous estados. Límite, liña que separa dúas cousas ou que marcan unha extensión. Tránsito social entre dúas culturas. Ben, pero o concepto de fronteira é moito máis amplo. Hai fronteiras arquitectónicas, fronteiras mentais, fronteiras sociais, fronteiras económicas... Sí, pero todo trazo ten o seu grosor. É como todo que separa une, así como o cine, fronteira entre ficción e realidade, que elimina fronteiras... En fin, o mellor premio para a sección Fronteira é para a curta Restar. Entrega o premio Gerardo Joane, alcalde de Verín,
E recollo Olga Osorio, directora. Pois é unha super ilusión. Bueno, encántame estar nesta primeira edición. A verdade é que estou impresionadísima. Non parece unha primeira edición, parece xa unha... Non sei, se este é o inicio, non quero imaginar, ou sí quero imaginar, todo o contrario, quero imaginar como vai ser dentro ou 30 anos este festival. Parabéns ao Concello que fixo posible, grazas ao público e, por suposto, grazas a todo o meu equipo, que sin eles pois esta curta non teria sido posible, porque é verdade que é moi difícil sacar adiante as curtas, as longas tamén, pero as curtas, bueno, pois como é difícil ter rentabilidade económica de volta, pois é moi difícil facelas, é moi difícil movelas, é moi difícil que se vexan, pero as curtas tamén son cultura, son a nosa expresión, son, pois moitas veces, pois como esta curta restar a nosa linguaxe tamén, como ben decía despois, se cadra non está tan ben como debería, pois neste sentido eu quero reivindicar o papel dos curtmetraxistas e das curtas, así que moitas grazas a Berín por sacar adiante un novo festival que sempre un pulo, un alento, e moitísimas gracias, por suposto, ao xurado, que, bueno, pois considerou que Restarte a mellor curta da categoría de fronteira, e non podo estar máis orgullosa. Graciñas a todos, e nada, a seguir. Agora deixámonos ca calurosa voz de Marenda. Un abrazo. Gracias. Boas noites outra vez, moitísimas gracias á organización por invitarme. Para mí é un placer estar aquí nesta primeira edición do Festival Internacional de Curtas. Gracias a todos por vir. From Chicago to LA, I was lonely, I was sad. If I knew then as I know now, I rue the day I told you I didn't love you. I ain't love you that much. And I try to stop biting my nails, but I can't, no I can't, no I can't. And I try to stop smoking cigarettes, but I can't, no I can't, no I can't. And now you're leaving again, I heard you're going to friends, but I don't want you to go, my little Gulliver. If I could only go with you,
know November is quite cool. I'm already freezing, and I guess I should go to school. Besides, I have no money either. I kinda spend it all traveling roads to see you, to see you. And I try to stop biting my nails, but I can't, no I can't, no I can't. And I try to stop smoking cigarettes, but I can't, no I can't, no I can't. And I try to stop biting my nails, but I can't, no I can't, no I can't. And I try to stop smoking cigarettes, but I can't, no I can't, no I can't. Though I tried, yes I tried, how I tried, but I can't, no I can't, no I can't. Entramos xa na recta final desta gala. Sí, todo ten un principio, todo ten un fin. Ah, por certo, Machi, para ti cal é o mellor director do mundo? Bon Karajan. Bon Karajan. De cine, home, de cine. Vaya, onde tiñeu a cabeza. Aquí hai algúns presentes, non? Aquí ten que haber varios directores, Está Juan Galiñanes, Olga Osorio, para mí un dos millores tamén é Jorge Coira. Ah, bueno, tamén, sí, Jorge tamén é. Que ademais é un dos membros do xurado. O igual que tamén son membros do xurado Sandra Pillo, directora do Cineclube de Chaves, Alberto Blanco Bertici, director de Froto, e a nosa compañeira e amiga e grandísima actriz Ledicia Sola. Un grandísimo aplauso para este gran xurado de luxo que temos en Madrid. Digo, Maxi, a ver, Jorge Coira é moi bo, eu traballei con ele, é moi bo director, pero, tío, imagínate que ven aquí hoxe. Que ven aquí hoxe a mellor dirección, que sei, o mellor estamos ante o próximo Kubrick, tío. Pois aí non che falta razón. Pois, para min, pro xurado do FIC Vía 14 de Verín, o premio do mellor director é para... Buenas noches, señor. ¿Quiere que le traiga la... Aitor Gutiérrez, por Ulises. Deixáronos un vídeo dele. Hola, ¿qué tal? Buenas noches, soy Aitor Gutiérrez, el director de Ulises, y me gustaría dar las gracias al festival por estos 3 premios, es una pasada, estoy aturdidísimo y la verdad que nunca había ganado 3 premios en un festival, así que no sé ni qué decir prácticamente. Simplemente me gustaría, los 3 premios me hacen mucha ilusión, sin duda, pero el premio de guión me gustaría dedicárselo a Javier Tomeo, que es el escritor en el que yo me basé para escribir Ulises. Tiene unas historias increíbles, unas novelas divertidísimas y la verdad que merece mucho la pena este tío. Nada, simplemente volver a dar las gracias al festival. Ojalá que lo paséis muy bien esta noche. Yo no puedo estar allí, me da mucha pena, pero seguro que vosotros sabéis la forma de pasarlo muy bien. Nada, muchas gracias y un saludo. Entrega o premio Vicente Gómez Gómez, alcalde de Castrelo, e recolle Ledicia Sola.
Bueno, boas noites. A verdade é que é un placer estar en Verín e especialmente que sexa por un motivo como este. Eu tamén vou aproveitar como membro do xurado para felicitar a todos os curtametraxistas, incluso os que non levaron premio, porque eu creo que xa o feito de estar seleccionado é un grande premio. Esta vez tocoume ser xurado, pero estou moitas veces do outro lado, non? E é moi difícil realmente mover as curtas e incluso que te seleccionen. Entón, aínda que non leves premio, o premio neste caso é que a xente pode ver os traballos, non? Así que moitas gracias de verdade a todos os que mandastes as curtas e a todos os que estabades seleccionados, porque foi unha gozada ver eses traballos. E nada, pois o director xa falou, así que moitas grazas no seu nome. Os espectadores que ao longo desta semana visualizaron as curtas, o público como grande protagonista deste festival de curtas tamén elixiron a súa preferida. Como decía o Ceco Afonso, o pobre que máis ordena era un premio do público e 17 anos juntos. Tamén temos un vídeo do director Javier Cefes. Temos un vídeo de Javier Cefes. Gracias, Virgencita, por haberme dado un marido tan bueno. Y por haber puesto en nuestro camino a los señores que tanto están haciendo con los papeles de nuestro hijo. Desde el Valle del Río Castil en Granada y en nombre de todo el equipo de 17 años juntos, quiero expresar nuestra alegría por este pedazo de premio que el Festival de Verín nos ha otorgado. Y en especial quiero agradecérselo al público de Verín. Yo siempre he dicho que donde esté el público de Verín, que se quite el de Milaza y el de Olimbra. Muchísimas gracias por este premiazo y enhorabuena, mucha suerte este festival de cine que comienza en Verín. ¡Chao! Entrega o premio Fernando Barreira, pintor, escultor e diseñador dos premios do FIC, e recolle Sandra Piño. Boa noite. Boa noite a todos. Eu também sou membro do jurado e, portanto, este prémio não é para mim. Queria agradecer o convite da organização do festival por este convite. Acho que está tudo muito bem organizado, espero que seja o primeiro de muitos. E também queria felicitar todos os trabalhos que eu tive a oportunidade de ver, que houve prémios para alguns, mas acho que todos mereciam um prémio. Parabéns a todos. E agora pasamos a un premio que a mí non sei por qué, pero me fai máis ilusión, que é o premio do Entroido. E o premio da sección Entroido do FIC Vía 14 é para o Moreno. Entrega o premio Carlos Montero e Jorge Orás da dirección do FIC. Recolle o premio David Vázquez.
Bueno, pues moitas gracias. Isto a min queda ser un migrante. Quería, primeiro, pues darle un aplauso, como non, á organización, estes pedazos de artistas que nos estiveron aí acompañando, porque, bueno, isto sí que dá gusto chegar a Verín e que te reciban así. Entonces, un aplauso para todos. Nada, un minuto. Bueno, pues o Moredo é a breve historia de outro entroido que hai, máis pequeno que o Barín, basicamente, en Chantada, na Ribeira Sacra. O único que intentamos foi contar un poquinho como resistiu a ditadura franquista, como resistiu a despoboación do rural. Bueno, resistiu aí nun lugar concretamente que é o Moredo, gracias a unha asociación, como é a Asociación Amigos do Entroido Ribeirao, que está loitando para que eso non se perda, e que, bueno, na Ribeira Sacra tamén poden escoitar estes sons tan bonitos como acaba de escoitar aquí. Nada, pois, moitas gracias ao xurado, moitas gracias ao festival. Quero compartilo cos finalistas todos que estaban con nós, porque seguro que o merecían como nós. A Lorena Gallardo, que está aí, que é co-guionista, a miña muller e o meu fillo, que, bueno, pues danme todo o tempo para poder facer estas cousas. De nada, moitas gracias a todos. E agora deixamos co tenente alcalde Diego Moura. Un aplauso para ele. ¡Guapo! Boa noite, veciñas e veciños de Verín, autoridades, xurado, equipas técnicas e directores participantes, voluntarios e equipo de produción do FIC Verín. Boa noite, ben querido público. Agardo que teñan desfrutado desta primeira e histórica gala de clausura do Festival Internacional de Curtas de Verín. E a todos os que dun xeito ou doutro vostedes convertido nas verdadeiras actrices e actores deste grande filme que é o noso Verín mesmo. Porque Verín é unha vila de cine. Xa o protagonista de Aventá Indiscreta dixera que deberíamos deixar de ser tan miróns en vez de mirar tanto para fora, adicarnos a mirar máis cara ao interior. Por iso, en Verín temos adicado toda esta semana a asexar no interior do noso propio ADN e asomarnos aos problemas e dramas que teñen xurdido da emigración, os beneficios e maleficios traídos polas fronteiras e os eternos escenarios que nos proporcionan, e niso somos potencia as privilexiadas táboas do entroido. Dende algunha parte muda e invisible desta sala, como fantasmas encerrados no celuloide, son testigos do noso carácter cinematográfico certos persoeiros históricos que foron os verdadeiros actores da exhibición e da industria cinematográfica na historia do noso Verín. Podo sentir alá arriba, no galiñeiro deste centro das artes, a presenza do taquilleiro Ricardito, e dos porteiros Panocheiro e Leonardo do cine principal, tamén coñecido como cine oterino a mediados do século pasado. E dos xefes de proxección Castor e Santo, responsables da cabina do cine Buenos Aires ata a década dos 80, ou moito antes, a Máximo Godás e o seu fillo Jorge Máximo Godás, que a modo de Cinema Paradiso comezaban como proxeccionistas no Café La Perla. Todos eles están presentes hoxe aquí entre nós, logo de percorrer un longo camiño en Verín, entre milleiros de escenas iniciais e títulos de crédito, de apagado e encendido das luces das salas, entre os aplausos e os silbidos do público. Porque, como dicía, amigos e amigas, Verín é vila de cine. Foi nos seus anos dourados e segue o sendo hoxe en día tamén. A proba son as máis de 8.000 espectadoras e espectadores do cine comercial dende o seu retorno da man do Concello. A proba son tamén os participantes de primeirísima calidade presentes neste certamen e a presenza de todas vos e todos vos aquí con nós. A proba é o noso propio carácter, é a nosa vocación que fan que Verín conservase vivo ata nos máis escuros anos do franquismo o noso Hollywood máis particular, o noso entroido,
onde todas e todos nos convertimos por uns días en actores e actrices, en dramaturgos, en parodiadores da realidade o xeito máis berlanguiano posible. Só me queda agradecer en nome do Concello de Verín e das veciñas e dos veciños o enorme esforzo e amplo traballo da xente que fixo posible este festival, comezando pola nosa incombustible concelleira Emilia Somoza e destacando a Carlos Montero e Jorge Godás por a súa brillantez e esforzo. Mais tamén a Xoseloi Santiago, Pello, a Zulima, a Bruno Rúa e Fernando Barreira, a Ledicia Sola, a Sandra Piño, a Alberto Branco e Jorge Coira, a Fernando Barreira, xa o dixen, efectivamente, a Suso Godás, a Ribada e a Carlos Folgoso. E idesme permitir facer unha mención especial para Alicia, Javier, Pedro, Laura, Marta, Cristela, María, Lorena, Paula, Irene, Alaska, Ana, Santiago, Raquel, Fernando, Amalia, Manuel, María e Ivana. Todos eles voluntarios do FIC de Verín. Só direi que estamos tremendamente orgullosos da vosa calidade. Unhas veces gáñase e outras veces apréndese, pero tede en conta que dende hoxe todos vos xa sodes veciños de Verín. E tede presente, sobre todo, dúas cousas. Unha, lembra que és tan bo como o mellor que teñas feito na túa vida. E dúas, non esquezades, por riba de todo, que o dixo Billy Wilder. Moitas grazas, moita felicidade e longa vida ao FIC Verín. Ningún de vos, ou poucos de vos, sabiades, nas categorías de premios non estaba, mais a organización deste Festival Internacional de Curtas de Verín decide outorgar un dos últimos premios, que é o Premio de Honra do FIC de Verín. Desta volta, tiña a organización bastante claro que tiña que recaer nun verinés, que ten sido exemplo de moitísimas cousas, ten sido un defensor dos dereitos humanos dende a fotografía, emigrado tamén, por desgracia, por falta de oportunidades na propia terra. O premio de honra do FIC Verín deste ano é para o fotógrafo Carlos Folgoso. Aquí, hola, que eu non sei falar moito en público porque tento transmitir coas fotos. Nada, decir que encantado de que me deixarades expoñer o meu traballo aí, que invirto unha vida nela. Gracias a Pedro, Fai 5 anos marchei de Verín e marchei con pena porque non me gustaba. Agora cada vez que veño me gusta máis. As cousas están cambiando, espero que Verín sexa exemplo para o resto de Galicia. Gracias a miña familia, parella, amigos, sobre todo a xente que está fora, como creo que está aí tamén un meu amigo, Apelino, Rubén, todos os que están fora, tamén os que están aquí, os que intentamos cambiar as cousas para mellor. Un beijo.
was the night, softer and subtle was the light from the stars. I can get you like a knife. That's my because
Pois aquí ponemos punto final a esta gala. Sí, a verdade é que todo o que ten principio ten fin. E nada, foi un placer estar hoxe con o meu compadre Machi Salgado. E con Alberto Rolán. E máis con todos vós. Agardemos que esta sexa a primeira de moitísimas e que non se perda, porque esta iniciativa custa moito facela, é moi complexa, gracias a todo o mundo que estivo aí e que a pudo facer, pero que non se perda, porque as cousas que a veces se consiguen, perdelas jode moito, e que non se perda. Longa vida ao fin, día 14 de abril. Agora, nada máis, simplemente decir que suba toda esta xente que foi capaz de organizar todo isto para que lle podamos dar todos un aplauso. O sea, todo o equipo do FIC para arriba. Aquí falta xente, o sea, falta moita xente. Os voluntarios, Pedro, Fran... Cris. Falta por aquí Cris. Pedro. Obrigado.
Sabino. Ai, Picasso, si fa ma che non lo sé, pero hubo una reventa, no las caché ya porque ya me metí. Hostia, que me ponía. No, que no puedo. Si no, salidos tranquilos. Ya. Ya paró, ¿no? Venga, al destornillador lo vamos a notar.